¿Qué da? Sí, pues sí. A ver, ven para aquí. Ah, te quedas ahí, entonces. Ah, a parte máis técnica do catálogo, que como xa ben dixo a conselleira, é un instrumento legal para... Un ano despois aprobouse a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia. Posteriormente, como comentou xa, para poder protexer e xestionar algo, primeiro que temos que facer é coñecelo. A maiores delimitamos áreas de especial interese paisaxístico e realizamos un análisis do catálogo, pois, en primeiro lugar, como saben comen de expertos, que proporcionou o coñecemento experto, pero ao mesmo tempo, por iso, había que preguntarle á poboación que opinaba, non?